seguidores de miles. Quizá vos preguntades, xornalistas, cal é o motivo polo que esta presentación se desenvolve tamén aquí nesta sala de prensa do Concello de Santiago, cando a mostra do posible está organizada en Vigo e vaise a celebrar en Cangas. Pero para a nosa resposta é clara, non? Este evento, do que estamos a falar, a mostra do posible, é un encontro de xente que realmente aposta por mudar o mundo, é unha aposta por unha transformación radical, quere facelo a través de pequenos xestos, pero ao mesmo tempo interpelar ao conxunto da cidadanía do país, non? Interpelar o noso país nun evento e non solamente entenderlo como un evento local. Por lo tanto, entendemos que un reto de país e Santiago de Compostela é a capital. Compostela ten que servir en ese sentido de altofalante para lograr ese desexo, non? Do mundo do posible, ese desexo de transformar o mundo. Compartimos os objetivos do encontro e tamén creemos, reiterando un pouco esa idea, que outro mundo é posible, mas existen xa alternativas reais no ámbito da economía social e dos movimentos para que iso así se poda levar a cabo. Xa operan empresas, precisamente de economía solidaria, que son potentes ferramentas de transformación colectiva. Se existen movimentos sociais que son quen de presionar para que as administracións públicas podan aplicar políticas públicas que teñan ese compromiso tamén coa economía social. Na economía, na saúde, na educación, no urbanismo, mesmo nos medios de comunicación. En todos eses ámbitos temos xa a posibilidade de exixir propostas, políticas, medidas, alternativas máis éticas e máis justas. E moitas delas estarán precisamente representadas, terán lugar para poder velas na propia mostra do posible. Nalgúns casos son colectivos que coñecemos ben en Compostela, como Músicos ao Vivo, A Semente, Amizando ou a Nova Escola Galega. Pola miña parte non me queda máis que facer, como facía ao inicio, unha chamada a todos os cidadáns e cidadáns de Compostela e do país para que se acheguen a Cangas na fin de semana do 7 e 8 de outubro. É un bo lugar para visitar sempre, e máis cando nos poden dar chaves para empezar a facer pequenos e grandes cambios que teñan efectos importantes no global. Ten agora a palabra para que vos conten polo miúdo, en primeiro lugar, Mónica Camaño, Marta Pérez, actriz nacida en Cangas e directora de Universidade. Hola, bons días. Como actriz nacida en Cangas, ainda que residente en Compostela, eu hoxe só quero convidar a toda a cidadanía a que se persone neste encontro. Porque, ainda que máis ou menos todas esteamos informadas ou nos sonen certos termos como economía social, conocemos en maior ou menor medida colectivos sociais que están traballando desde hai uns anos investindo en construir cidadanía, se cadra non somos quen de trasladar eses contidos a outra persoa, porque temos unha idea un pouco corrida, pero non sabemos aprofundar. Eu falo desde mí mesma, que che sonan moitos destes contidos, moitos destes conceptos, pero moitas veces non chegamos a aprofundar, non sabemos dicir tres tipos de empresas que traballen con banca ética, ou cooperativas que traballen o desenvolvemento para desenvolver culturas da proximidade, tanto no tecido rural como en investimentos culturais. Entón, esta é unha boa xornada para xuntarnos, coñecernos e sabernos, porque estamos nunha época, desde hai anos, nos que nos toca construir a cidadanía, tócanos facer outros mundos posibles. Esta é unha demostración concreta nesta mostra do posible. Entón, simplemente iso, acheguémonos a Cangas Morrazo, o 7 e 8 de outubro, para convivir, para falar e aprender, e aprendermos todas do común e do conxunto, non? Nada máis. Bueno, pois eu, como actriz nacida na Cañiza e que vive en Santiago de Compostela, entre Santiago de Compostela e Vigo,
dou as grazas pola mostrado posible, por terme convidado a estar aquí. O motivo polo que eu quero apoiar esta mostrado posible é porque considero que o sector cultural, que é ese sector ao que eu pertenzo, ten que ter sempre impacto social. E sempre penso que unha sociedade que non se compromete non pode xerar cultura comprometida. Entón, considero que este tipo de reunións ou de mostras nas que estamos vendo outras posibilidades sociais de creación social, unha creación que parte dos individuos para os individuos, unha posta en marcha da inteligencia común, pois penso que é a mellor forma, o sea, que sexamos partícipes, que estemos presentes para crear esa posibilidade. Bueno, outra cousa que quero decir e que me resulta moi interesante é que aquí nesta mostra todas as actividades que están programadas están atravesadas pola cultura, polo medio ambiente e polo feminismo. E aí fora falaba un pouco con David Escolón e decía, claro, que no momento en que ti buscas unha finalidade ética de forma natural, tens que atravesar estes tres conceptos, non? Por lo tanto, eu, seguindo o convite de Mónica, tamén quero convidarvos a que estedes o día 7 e 8 de outubro en Cangas do Morrazo e que podades participar e coñecer de primeira man que significa ser e construir solidaria e éticamente. Moitas gracias. Ahora o turno para Elisa Pérez, que é a coordinadora xeral da Red de Solidaridade Popular de Vigo. Como ya estoy presentada, os quería comentar que, bueno, antes de nada, dar las gracias a la ciudad de Santiago, a su concello, a las compañeras de prensa, a las compañeras de cultura. Bueno, dar las gracias antes de nada. Quería, antes de empezar a hablar de Ha Mostrado Posible, quería explicar en 2 minutitos qué es la RSP. La RSP somos 63 redes en todo el territorio español. A nivel estatal llevan 5 años y a nivel de Vigo llevamos 4, o sea, 1 año menos. Nos dividimos, bueno, primero tenemos 2 pilares fundamentales. Uno es el total respeto a colectivos, movimientos sociales que ya están trabajando por el bienestar social, y otros que nuestro motor, nuestra columna vertebral es la solidaridad. Siempre hago esta puntualización porque no tiene nada que ver con la caridad. La solidaridad es el trabajo codo con codo en un plano de completa horizontalidad, cosa que la caridad jamás puede proporcionar. Nos dividimos en grupos de acción. Por ejemplo, tenemos un grupo de acción que corresponde a la despensa de alimentos, tenemos otro que corresponde al ropero social, otro al huerto urbano, otro al gabinete psicológico, que son psicólogos que colaboran con nosotros de forma altruista, como puede ser mi compañero David, que está aquí mismo también. Luego tenemos un grupo feminista porque consideramos que la lucha de la mujer tiene que ser visible en todo momento y sin la mujer no hay revolución. Entonces, es un punto que consideramos muy importante. ¿Qué pretendemos con Mostra? Con Mostra pretendemos encontrar un espacio, un punto de encuentro entre movimientos sociales, colectivos, para que tengamos otra forma de ver la vida desde el respeto, completamente diferente a lo que ahora tenemos actualmente. Y además que queremos elegir nosotras el escenario en el que queremos vivir y la forma de plantear qué queremos hacer. Ahora le voy a ceder, bueno, por ejemplo, si hablamos de economía, hablaríamos de una banca ética, si hablamos de trabajo, hablaríamos de cooperativas, si hablamos de educación, todo relacionado en una forma de verlo más ética y más respetuosa. Le paso la palabra a mi compañero David para que cuente un poco más los detalles de la muestra, ya que él es el precursor, el promotor de todo esto. Coordinador. Eu son David, estou coordinando a mostra e, bueno, queríamos presentar pues, as actividades que íbamos a facer, non? Bueno, como estaba dicindo Elisa, a mostra é un encontro de movimentos sociais e de empresas de economía solidaria, non? Nos facemos isto pues, por amosar que existen alternativas en diferentes sectores, non? A mostra hai 5 temáticas, non? Na que está dividida. Cada temática representa pues, diferentes ámbitos da vida cotidiana e para cada temática
podense ver os colectivos que están traballando e aportando que son alternativa neses ámbitos da vida cotidiana. Entón, pois, na mostra van a participar 54 colectivos. Nos temos que agradecer que a esta proposta, pois, houve moita xente que a recibiu ben, e que se a mostra sae ben, gracias a que hai moita xente, todos estes colectivos que van a poñer moita da súa parte para que sexa así, porque todos os colectivos van a vir gratis, están facendo un traballo, eles xa están facendo un traballo para que a mostra saia ben, entón, pois, deixar aí o agradecemento a toda a xente que se animou a participar, non? Despois, pois, na mostra vai haber dúas actividades principais. Unha que na Alameda, se chove, todas as actividades van a facerse na Casa da Cultura de Cangas. Se non chove, na Alameda van os colectivos que queiran van a instalar os seus postos. Hai máis ou menos 30 postos cada día, non? O sábado e o domingo, de colectivos que quixeron estar os seus postos para toparse coa xente que pase que veña a mostra, e despois, pois, hai 24 actividades máis. 6 palestras, 6 mesas redondas sobre diferentes temáticas, non? Porque a idea é reflexionar, reflexionar sobre como facer as alternativas en diferentes ámbitos, non? Por exemplo, en cultura, por exemplo, en medios de comunicación, en economía alternativa, situación medioambiental de Galicia, ou renovación pedagóxica, ou sobre dereitos sociais en Galicia, non? Vai haber 6 mesas redondas sobre esas temáticas. Despois hai 2 presentacións, a da Revista Galega de Educación e a da Gabela, 2 charlas, unha sobre alternativas á banca tradicional e outra sobre a situación na que estamos a nivel de recursos, crise económica ou crise de recursos, por véspera de nada, 3 obradoiros, 3 actividades sociais, vai haber radio en directo que vai ser facer dende a RSP, unha radio que se fai de forma autogestionada pola Rede Solidaridade Popular, por un grupo de traballo. Vai haber 2 actividades, despois hai actividades de animación, un pouco para que a mostra é un encontro, entón a idea é pasalo ben e que hai sitios onde atoparnos, e onde coñecernos, e onde tal. Entón, hai 2 actividades infantís, unha intervención poética e 4 concertos. Hai concertos ao mediodía e hai concertos o sábado pola noite tamén. O sábado ao mediodía e o domingo ao mediodía, e despois o sábado pola noite. E despois, pois hai unha zona de acampada gratis para quen queira ter que reservar pola página web, e santares a precios populares tamén. E, esa sería un pouco a proposta de actividades que temos para este fin de semana.